O importante deste traballo foron as relacións que se crearon, as mulleres que traballamos ali conxuntamente, pareceme moi interesante, ademais como que moitas pensaban que non poderían ou se veían inseguras e ao final quedaron moi contentas co resultado, e ademais que a relación non quedou únicamente no Obradoiro, senón que se fixe un grupo pensamos quedar posteriormente. Elas tamén pintan unha idea necesaria, porque as mulleres necesitamos espazos para estar xuntas, sentirnos seguras, crear, compartir, atopar sororidade, e o mundo da rúa é un mundo moi masculino e masculinizado, que a veces se fai violento e duro. Entón, estes espazos de sentirse acompañada por persoas que sinten como a ti e que teñen os mesmos intereses é fundamental para poder crear desde a cidadanía e a urbe. La verdad que me pareceu moi interesante tamén, pues eso, que fuera todo en clave de feminismo, que parece que ese tipo de actividades está más destinada a hombres, o por lo menos parece que no es muy femenino dedicarse a esas cosas. Pues vimos que había mucha gente que estaba metida en ese tema, que nosotras mismas también, sin tener a lo mejor mucho que ver con ello, si nos interesaba el tema artístico y urbano, también podíamos participar, y luego de ahí pues colaborar en hacer los murales con Soan Almar y con Nana. Para mí o máis importante foi o que me fixo sentir. Fixome sentir valorada, fixome sentirme cómoda nun ambiente que me comprendía, non? Que non sempre o atopas cando te queres adicar así a un no eido artístico, non? Que a xente comprenda as túas o que ti queres comunicar, o que ti queres transmitir. Nun futuro isto favorecerá a que todas teñamos pois unha perspectiva de xénero en ámbitos da arte, e que poidamos falar das inxustizas que se xeneran no mundo da arte urbana e no mundo da arte en xeral a través destas experiencias non só teóricas e prácticas, senón tamén persoais.